Eu son Isolda Comesaña, veño a presentar Sagrado Corazón, que é un traballo escénico que está en proceso. Este proxecto naceu como unha especie de recital poético expandido e ao final como que se foi convertindo en algo máis propiamente escénico, no? Polas linguaxes que fun desenvolvendo. Como proxecto poético comezou traballando con unha cousa moi sinxela que era pois, falar de forma honesta e radical das miñas emocións, no? Como que algo bastante sinxelo. Cando tive a oportunidade ou cando quixen leválo á escena, inspirábame moito a idea estética do cabaleiro medieval, por esa cuestión como da armadura, da aventura, a idea do heroe, pero sobre todo me parecía moi fascinante a imaxe dunha muller con esa armadura, non? Como un pouco referenciando a Xoana de Arco, me fascinaba como esa idea, non? De coller a espada, e tamén porque había como certos temas que estaba eu tratando nesos textos que tiñan que ver coa vinganza, sobre todo. E bueno, logo tamén desenvolvendo o proxecto como, digamos, como que esa espada se convertiu en ese lugar de vinganza, non? Fronte a unha determinada agresión. Como que para mí me parecía moi importante ese reapropiarse da violencia. Que me diferencia de ti? Eu que podo crear vida, e podo formar ciudades. A partir de aí empecé a reflexionar un pouco sobre a Idade Media, non? Porque temos como esta idea do cabaleiro medieval, non? Como que todo o mundo ten esas lendas como super arraigadas, non? E a imaxe que temos da Idade Media que é sempre ademais europea e cristiá. E a min hai unha cousa que me chama moita atención de determinadas lendas medievais. Hai un certo sincretismo entre elementos cristiáns e elementos moi paganos. Ese lugar, digamos, como esa fisura entre estes mundos me chamaba a atención. Entón, a priori non era o tema principal da peza, pero como todo ese universo simbólico me foi enchendo. Entón, claro, a min sempre me resulta un pouco difícil como falar de Sagrado Corazón, porque hai como moitos elementos que me van pululando arredor e que pouco a pouco van construindo, digamos, o que é o corpo simbólico e que acompañan tamén os textos que eu escribo, que quizáis teñen como unha voz máis dende o contemporáneo. Na maior parte das creacións escénicas que fago eu sola sempre aparece o vídeo, porque é un medio de expresión que me gusta, que me interesa. Para min é como unha xanela a outra dimensión. Sinto que estas 2 semanas para min foron máis un proceso de mergullarme na dimensión máis poética, filosófica e incluso teolóxica do propio proxecto, no? Como ir construindo pouco a pouco como ese mundo simbólico e a partir desa abstracción como quizáis ir indo ás dimensións máis concretas, máis tanxibles. Descubrir que linguaxes me interesan. A natureza deste lugar, a verdad que acompañou moito. Poder ver como esa paisaxe, como o mar, o Monte Pindo, que a nivel mitolóxico tamén ten como moita presenza e moita forza. E estar nunha capela, que creo que para o proxecto pois tamén
axuda, non? É como un espazo moi especial. Ese punto de estar como moi metida no proxecto e moi en un proceso de moita introspección, pero estou super agradecida. Amable, pero todo el corazón, vulnerable a